Ni que te habías dormido, ni que crecían amapolas por la raja de tu falda. Terceiro e último día do son do camiño que chega ao seu final. Hoxe subiránse a este escenario artistas da categoría de Amaral, Estopa, The Prodigy ou Steve Aoki. E nos imos ollar por aí a ver quen ven ver a xente. Estopa e tamén a Dani Fernández. Estopa e Amaral. Viñen ver os Rapans. Amaral. É a que máis ganas teño. Tiña moitas ganas de ver a Bryan Adams, a Juan Magán e hoxe, sen dúbida, a Estopa. E imos chequear tamén as vestimentas, porque hai quen di que pros festivais hai que poñerse sempre moi guapo. É bonito ver a toda a xente que se viste como lle dá gana. Para min, vístome como todos os días, pero bueno. Pois mira, xa me ves. Camiseta de fútbol, pantalón vaquero e listo. É un festival ao final para estar reventado, non para vestirte ben. Venir siempre vestido con algo llamativo. De un poquinho de purpurina, non?